8 de maio de 2015. A Xunta de Galicia expresa a súa máis firme condena polo acto de violencia de xénero que lle costou a vida a María Isabel Fuentes, de 65 anos de idade e veciña de Pazos, Verín, que morreu esta mañá a mans do seu marido no complexo hospitalario de Ourense. Trátase da primeira morte de violencia de xénero rexistrada este ano en Galicia, un crime polo que o Goberno galego manifesta a súa consternación ao tempo que fai un chamamento a toda a sociedade para que se rebele contra esta lacra e colabore para rematar con esta manifestación extrema da desigualdade que é a violencia de xénero. O Goberno galego reitera o seu apoio ás víctimas deste tipo de actos violentos e apela á corresponsabilidade de toda a cidadanía na erradicación deste problema público e social de primeira orde. Nese sentido, o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, lamentou profundamente o acontecido esta mañá e fixo un chamamento a non baixar a garda fronte á violencia machista. Lémbrase que as víctimas teñen a súa disposición o 016, un teléfono gratuito que garante a confidencialidade da chamada xa que non queda rexistrada na factura telefónica. Ademais, froito dun acordo entre a Xunta e o Goberno do Estado, as chamadas que se produzan ao 016 desde o ámbito territorial de Galicia deríbanse automáticamente ao teléfono 900 400 273 ou ao 112 no caso de que a usuaria precise atención de emerxencia. Todo o que consta na páxina web da Xunta de Galicia a respecto deste caso de violencia machista. Señor vicepresidente, vostede cree sinceramente que todo o que pode decir aquel departamento que coordina Xustiza, Policía e Igualdade e que rexeita a violencia de xénero? Diante de este asesinato dunha muller na cal fallaron todas as leis aprobadas, non necesitamos protocolos porque as leis xa recollen o que se debía facer. Eu pregúntolle, sinceramente, é para vostede a violencia de xénero soamente un trámite que se pasa con unha nota de prensa tipo que queda colgada na páxina da Secretaría Xeral de Igualdade ou a violencia machista e este caso en concreto require unha investigación concreta pola gravedade do feito de ocurrir un mes despois con indicios de que existía violencia machista? Señor vicepresidente, é a violencia machista un trámite para vostede? Quero unha resposta. Ten a palabra o vicepresidente.